Chámome Bea, fago parte da Xentalla do Pichel, xa hai 13 anos. A Xentalla do Pichel é un colectivo cultural que traballa na cidade e que ten, digamos que o obxectivo principal é rexenerar a nosa cultura e a nosa lingua. Ola, eu chamome Alberte, son membro da Asociación A Xentalla do Pichel desde hai uns cantos anos. Aquí fanse moitas actividades culturales, hai concertos, música, teatro, fanse cursos, hai un cineclube, faise un xornal, hai radio. Representa un pulo cultural dentro do que é a cidade de Santiago. É unha referencia para facer as cousas en galego, que se pode facer de todo na nosa propia lingua. Para os pais que traen e as nais que traen os nenos aquí a xogar, para os concertos na lingua galega. A Xentalla do Pichel é un colectivo completamente autoxerido, independente das institucións, que se autofinancia e que vive das cotas das persoas asociadas a ela e, por tanto, non temos que responder ante ninguén. Aquí as persoas conviven, disfrutan do seu ocio, mas tamén se forman a través de debates e para iso traballa desde diferentes áreas. Temos unha área de lingua, unha área de historia, unha área de ambientalismo, unha área de cultura tradicional e criazóns novas e unha área gastronómica. O meu nome é Raquel, participo na Comisión de Defensa da Lingua da Xentalla do Pichel. Despois no que é a Comisión de Lingua nos facemos actividades así concretas para promover o uso do galego dentro da cidade. Por exemplo, temos un proxecto que se chama o Proxecto Pontos, no que damos pontos a diferentes establecementos comerciais da cidade para valorizar o seu uso do galego. A situación do galego actualmente é moi crítica e é moi importante que en todas as cidades, que son os espazos onde a lingua está máis deteriorada, existan locais como este, onde se garante a vida en galego, onde se pode desenvolver cualquier actividade, sempre que sexa en galego, onde a vida cultural é en galego, ou os encontros das persoas son en galego, e onde se poida promocionar, digamos que a nosa maneira de entender o mundo na nosa lingua. É importante para nós, para os nosos fillos e fillas, que estes locais existan para normalizar a vida en galego. De entrada, o interesante da Xentalla é que ven todo tipo de xente, con inquietudes, con inquedanzas culturais, e que de entrada non teñen por que ter unha afinidade coa lingua galega. De fato, ven moita xente que non é galega e unha vez que entran aquí, familiarícense coa lingua e ven a normalidade que é a lingua neste país. E igual é unha referencia para poder facer de todo en galego. Creo que perante esa situación é importante que todos, na medida das nosas posibilidades, podamos participar, actuar e facer algo para, neste caso, contrarrestar o avance do español ou a imposición do español. O local, o Centro Social O Pichel, leva xa máis de unha década funcionando e hoxe en día non se podería entender Santiago de Compostela sin el, así o vexo eu. Esperamos que teña un futuro moi próspero, sería unha Compostela moi diferente se non existise a Xentalla e o Centro Social O Pichel. Aquí estamos na Xentalla do Pichel. Estamos aquí e viñeron dúas mozas, viñeron de Bretaña e están